Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a José Manuel Cores Tourís, presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Benvido, señor Tourís, como estamos? Ben, boas tardes. Como está indo a Navidad, ben? Ben, empezá arrancando. Bueno, e que mellora un pouquiño o tempo tamén é bo, non? É moi bo, é que se fríe, pero... Estaba todo regado xa ou facía falta agua estes días? Non, agua non, frío sí. Bueno, vamos a falar, lóxicamente, do Porto de Vilagarcía, interesará moito que debullar, moito que analizar, lóxicamente estamos a final de ano e queremos facer balance, pero antes, como para abrir un pouquiño de boca, que representa, que importancia ten o Porto de Vilagarcía para toda a comarca, para toda a ría e, lóxicamente, para Vilagarcía, que é onde está ubicado? Unha plataforma logística que vai dende Curro hasta Santiago, Vilagarcía é o Porto de Santiago de Compostela, e a partir de aí temos grandes empresas ubicadas en toda esta área, que por lógica pues, están máis cerca do Porto de Vilagarcía, co cal aforran costos, tamén nos lle facilitamos todo o apoio posible, sempre en canto a tasas, en canto a axudarlos aos empresarios, e, por lo tanto, eu creo que, bueno, se está facendo unha boa labor e está visto que cada ano, pues, vamos aumentando, xa nos puxemos no entorno de máis de 1,5 millón de toneladas, este ano 1.500.000, supoño que falta unha semana ainda, pero 530, 540, así somos o tráfico terrestre, te metes por riba de 1.600.000, 600.000 toneladas, quero decir, e, bueno, por lo tanto, estamos a falar de produtos de grandes empresas que temos aquí. Aquí o sector do aluminio está concentrado todo no entorno de Santiago de Vilagarcía, por lo tanto, aí, pois, se están movendo pois, moito aluminio, pois, a Estrugasa, a Lavesa, a Cortizo, a todos os que traballan con aluminio. Finsa Foresa, pois, de fai uns anos que se fixo tamén con empresa con consignataria de Reboredo, e, polo tanto, pois, agora todos os tráficos están movendo tamén de Tableiro por Vilagarcía, o que movía antes por Coruña, ahora xa non move, está traendo tráficos tamén de Portugal, están crecendo tamén en Portugal, bueno, quero dizer que ben, e depois, por iso, o tráfico de contenedores que este ano aumentou un 30% con novas líneas de tráficos a terceiros países, que está funcionando francamente ben, témolo con Boluda, pero tamén hai a Irtanirin, que fai a ruta Rotterdam, Canadá, Cuba. Sí, logo temos un pouquiño máis, pero quero dicir que, bueno, claro, eso está aumentando, vese que... Desde o punto de vista socioeconómico é importantísimo e vital, e os postos de traballo que se moven todos os días aí dentro, non? Claro, que porque aínda que cando un pasa andando co coche pola carretera ou pola estrada e ve todas esas naves e todo ese digamos que peche perimetral do porto, pero aí dentro hai moitos centros de traballo. E se isto lle sumas as empresas que xe comentaba antes que colaboran, claro, que traballan a través do porto, pero estamos a falar de varios miles de familias que viven directamente ou indirectamente de unha maneira a través da mercancía que se move en carga ou descarga en novos tráficos por Vilagarcía, non? Por lo tanto, claro. A nivel económico é un factor moi importante. Un motor moi importante. Un motor moi importante. E que balance facemos ou que fai o presidente na xestión deste ano 25 que está pecha a semana que ven? Pois, como che dicía, pois vai a ser un ano bo, non vai ser o 2013, pero vai a ser posiblemente o segundo ou terceiro ano, é dicir, aquí antes do 2019 movíanse 18, mellor 700, 800, 900.000 toneladas, e agora estamos por enriba de 1,5 millón, por lo tanto, quer decir que o aumento foi considerable en poucos anos, non? Iso foi a través do esforzo de todos, primeiro tamén do personal do porto, evidentemente, pero sobre todo dos consignatarios, que fan unha labor moi grande, e tamén das empresas que operan aquí, porque sin eso sería inviable calquera outra opción que tuveras, non? E, por lo tanto, ademais dos que che comentaba antes, pues, o tráfico de contenedores este ano aumentou un 30%, fundamentalmente a través de Boluda e outras empresas. Boluda tamén quedouse coa terminal de Santander, por lo tanto, nós facemos Canarias, Portugal, Vilagarcía, Santander e cruces a mercancía para Inglaterra, a través de Santander a Inglaterra. Temos tráficos directos con Rotterdam, temos o Rorro, que todas as semanas pues, trae aluminio un tráfico rápido todos os martes a Vilagarcía, con 5.000, 7.000, 8.000 toneladas, depende da semana, según as necesidades da semana, pero sempre por riba desos 5.000, e xa está levando moita mercancía de volta en camións para Rotterdam, non? Aluminio transformado xa? Sí, sobre todo moito produto... Perfilería? No, agroalimentario, fundamentalmente, que é
que producimos aquí, ¿no? Claro. Que tamén vai para terceiros países, e, bueno, pues eu creo que é unha labor tamén de traballo duro, hai que empezar co Rorro, pensa como o Rorro entrou en maio, e levamos, pues, 7 meses con él, nada máis, ¿no? E, bueno, os resultados están aí á vista e siguen traballando, e, de logo, polo tanto, pues, felicitar o traballo dos consignatarios, como digo, e das empresas que están movendo estes tráficos, ¿no? Y digamos que principalmente isto que vostedes definen técnicamente como Rorro, que si pode transcribilo ou definilo de algún xeito máis de andar por casa para que nos entendamos todos como é este tráfico, e sería Vilagarcía-Rotterdam, Rotterdam-Vilagarcía. Sí, sería Rotterdam-Vilagarcía, que vai ser fundamentalmente aluminio, con máis cousas, porque tamén é un barco grande, un barco rápido grande, e aparte todo o tráfico que trae ben rodado. Entón, chegas aí, descargas, enganchan o camión e xa tiran para onde sea. E ao revés, cando levan para lá ou cando veñen para cá, levan un camión xa no propio barco, chegan lá, enganchan o camión e o levan xa a destino ás plantas coas que evidentemente traballan en Alemania ou en Holanda ou en outros países, non? É moito máis rápido, moito máis áxil, moito menos costoso e, desde logo, como digo, un barco rápido, un barco grande e que trae moita mercancía e se está notando, non? Os costes son importantísimos nos produtos finais e Claro. a logística cada vez colle máis peso no tráfico de mercancías, non? O Porto de Vilagarcía, por decirlo de algún xeito, compite ou é aliado dos outros portos? Cada un ten a súa área, a súa zona, a súa área de O influencia, seu non? tipo de produtos, O tipo de produto, pues, Marín pues, traballa fundamentalmente con Coren, que va directamente ao tren ali, e con Ence, son dúas empresas moi potentes que están ali ubicadas e que, lógicamente, teñen que traballar con Marín. En Vigo traballa Citroën, traballan outros tráficos, en Vilagarcía, o que se decía, área de influencia entre Pontevedra e Santiago, Ferrol a súa área de influencia, e Coruña, pues, tamén a súa área de influencia. Entón, se reparte un pouco os tráficos, pero sobre todo por eso, para forrar costos. Claro. Porque un camión de aquí a Ferrol, a Ferrol, pues se mira a distancia que ten. Un tráfico de aluminio, por decirse algo, de cereal, de un entorno cercano, de Padrón ou a Vilagarcía, pues, imagínate, igual fai un camión 3 ou 4 viaxes, e ten que ir a Coruña, pues fai 2. Por lo tanto, eso a nivel de costos, ao final do ano, pues son moitos cartos, evidentemente. Por iso tens que dar facilidades ás empresas e buscar tráficos cos que mover certos produtos. Ahora empezamos con cobre, bueno, vamos diversificando e abrindo novos mercados e novos tráficos, que é do que se trata. Como estamos a nivel de investimentos en obras, en servicios, no ferrocarril, na ampliación do aparcadoiro? Demos yo outro día no Consello unha ampliación de 6 meses para rematar, porque por pediron, non daban rematado tal como estuvo o tempo, hai que entendelo, pues, chovendo constantemente, e ampliamos 6 meses para que foi o que nos dixeron de Portos do Estado de Madrid, que era o máximo que lle podíamos dar para poder justificar despois os fondos europeos en Madrid, non? Por lo tanto, fixémoslo así. Despois temos outras obras en marcha, de asfaltados, en Ferrazo metemos 700.000 euros ali nunha zona de aglomerar toda aquela zona para as descargas que se levan ali. E, bueno, eu creo que remataron tamén estes días. E despois estamos coa estación marítima, que tamén, bueno, igual temos que ampliar un pouco o plazo tamén, por os mesmos problemas que se estaba falando do ferrocarril, e Sálvora, que está prácticamente, está rematada o que é a obra civil, agora faltan o faro de Sálvora, pues rematamos toda a obra civil, unha obra importante, de máis de 1.600.000 euros, e que vai a ser visitable, e que, desde logo, bueno, agora falta dotalo de contidos, que están neste momento traballando a través da Xunta, foi un convenio que fixemos coa Xunta de Galicia con turismo, para que os catamaráns e os barcos de pasaxeiros e os veciños que iran a chegarse a Sálvora e conocer a historia de Sálvora e, bueno, ter unha zona acondicionada que vai quedar moi ben coa recuperación das vivendas dos fareiros no seu día, coas cociñas, as camas, e despois as zonas todas de interés patrimonial que hai ali, e, bueno, un pouco vai quedar francamente ben. Unha das illas importantes dentro do Parque Nacional das Illas Atlánticas e que, lógicamente, pues, ten moito que aportar a todo este... E, aparte, ten moita historia, e eu creo que vai a quedar francamente ben. Xa había visitas, pero non podían entrar no faro. Bueno, agora sí, a partir de agora quedou unha obra moi ben, moi boa.
E xa que estamos en turismo, falamos de cruceiros, como foi o 25, e tamén un pouco cales son as expectativas para o 26. Bueno, eu creo que de cruceiros andamos aí 5 ou 6, costanos arrancar aí, porque son a 2 ou 3 anos vista, entón a labor de asistencia a feiras estamos la facendo, estamos traballando, pero costa, estamos a falar dun tipo de cruceiro pequeno, mediano, pequeno, non? Por temas de calao. Sí, entonces, bueno, non vamos tampouco a cruceiros grandes, non podemos competir con Vigo, nin con Coruña, nin con Ferrol, pero sí queríamos coller e aumentar ese nicho de mercado que hai para os cruceiros de 400, 500 personas que veñan nos cruceiros, que se chegan a todos os Alnés, que visitan bodegas, visitan os Pazos, a visita a Santiago é obligada, un pouco a xente que ten un poder adquisitivo medio alto, e que somos que están vindo a Vila García, no, que nese nicho estamos traballando, e como digo, pues costanos un pouco, pero bueno, vamos a seguir nesa línea de traballo, e este ano, pues, eu supoño que pasarían en torno a 2.000 personas en cruceiros ao longo do ano, e que marchan contentos, Non sei se citou antes tamén obras no muelle de pasaxeiros, non? Porque... Sí, no muelle de pasaxeiros, onde está a estación marítima, que se vai enfocada aos catamaráns da ría, a subida que vai polo río Ulla... Non aos cruceiros. Hasta Padrón, non aos cruceiros. Os Correcto. cruceiros estamos traballando, facendo obras para leválos ao ramal. E entón queremos reubicalos no ramal, porque agora están en Ferrazo e en unha zona de traballo, e polo tanto non os cruceiristas que, digamos, pues, recollen os autobuses ou chocutren e tal, e os levan a facer visitas, pero sí calcula que por cada 2 cruceiristas, hai un tripulante. E entón, se hai 400 cruceiristas, pode haber en torno a 300 tripulantes que se vais en Vila García e compran en Vila García e gastan en Vila García. E claro, esos teñen que pasar andando por toda a zona de traballo e non nos gusta moito porque algúns pasan andando, pode haber algún accidente un día, temas de seguridade que están... E de vestosidade tamén. Pero bueno, pero non hai, pois a idea é trasladar todo o que cruceiros ao ramal. Nesas obras, nos investimentos que están ou previstos ou en fase de execución, estamos rondando os 5 millóns de euros, teño aquí máis ou menos calculados? Pois posiblemente, sí. Posiblemente andemos nese entorno, sí. Estamos a falar de Sálvora, entre Sálvora, non máis, porque entre Sálvora, pasaxeiros, xa son 1 millón e pico máis o tren, xa estamos a falando de 5 millóns de euros solamente en esas 3 obras, prácticamente, máis despois todo o que... o que se 700.000 que se decía de aglomerado en Ferrazo, máis obras menores de 100.000, 200.000, 40.000, 50.000, bueno, un pouco superamos con creces eso é nas grandes obras solamente. Bueno, e convenio, porque hai un plan especial Porto Vila García, a importancia que ten a relación Porto-Cidade e Cidade-Porto, non? Como está este plan, como vai a execución? Témolo rematado e témolo presentado no Concello xa, porque ao principio quedou deserto, vou que volver a sacar, bueno, temos plazos que ten a marca a administración e está para informe ahora do propio Concello, están traballando os técnicos e esperemos que pronto pois, sea remitido xa a Santiago, a Xunta de Galicia, para aprobalo e modificar esas pequenas modificacións que hubo en canto ao plan especial, pero para nós son moi importantes. Claro. En terrenos que antes eran do Porto, que son as naves donde están as naves do ramal, que están agora pechadas por o conflicto entre os parquistas e a cofradía de Carril, o xulgado rechaza as medidas cautelares pedidas polos parquistas de Carril e eso sigue pechado. Eso como que antes era do Porto de Vila García. Non sei se quere comentar esta situación. A zona sigue sendo do Porto de Vila García. Pero o uso, digamos. O uso das naves, non. Entón, bueno, a partir de aí... Esta é unha situación un pouco... Sí, un pouco especial, pero, bueno, nós aí pouco máis podemos facer que informar, cando nos pediron que informáramos, informar de que aí se poden desarrollar esa actividade dentro do plan de usos do Concello, do Porto, do plan especial, e a partir de aí, pois é algo que teñen que solucionar, teñen licencia de obra, que lle dou o Concello no seu día, en teoría, según dio o presidente dos parquistas, cobran a basura e tal, pero non chegan a acordos co Concello e, bueno, terán que poñerse de acordo en algún momento porque é unha pena que as naves están moi avanzadas, unha delas está totalmente rematada que é onde teñen a actividade e é unha pena pois, que non poidan aproveitar eso para... Máis nestas datas, que é doloroso, Claro, en diciembre, que é un mes potente para... O mellor mes do ano con diferencia, pois está pechado, pero bueno, é un tema que
ten que resolver o Concello cos propios parquistas. Xa. E hoxe o PP de Vilagarcía publica, e entre outros o Diario de Arousa, publica que o PP de Vilagarcía desvela que o goberno do Estado aínda non sabe que facer coa sede de Sestiva, que é unha das instalacións dentro do porto da Autoridade Portuaria. Vostede ten noticia desto que pode comentar? Vostede ten... Non, nos firmamos un convenio no seu día para decidimos... 3 ou 4 anos, non? Sí, decidimos as instalacións para que os tiveran ali. Bueno, isto era pensando máis en que cando se reubiquen os guardias todos en Cambados, cando Cambados este rematado, que tardará bastante polo que estamos vendo, pois ao pechar Vilagarcía, deixar ali os guardias que están no puerto, que son 20 e tantos guardias, máis unha zona para atender a Catoira, Vilagarcía, permisos de armas, etc. Nos pediron ese local, tuve conversacións co coronel, nos reunimos varias veces, en aquel momento era o coronel Simón, que ahora está retirado, e a partir de aí, pues, bueno, un dos problemas que nos planteaban era que por parte do Ministerio, neste caso, da Dirección Xeral da Guardia Civil, pues non tiñan eses 200 e pico mil euros para reforma interior e acondicionamento. E nós aí sí que, podemos lle deixar o local e cederlle un convenio, pero que non podemos xa facer as obras interiores de remodelación e de acondicionamento, de mesas, de sillas, que tampouco estábamos a falar de unhas cantidades importantes, senón en torno a 200.000 euros, o que tiñan calculado en aquel momento, e que, bueno, tamén para un ministerio, pues, evidentemente, non son cartos, pero, bueno, eso xa é voluntad política de que metelo ou non. Entón, bueno, de momento estamos así. Como ve ou cales serían ahora mismo os retos económicos, digamos que logísticos do Porto de Vilagarcía para o 26, 27, 28 a corto plazo? Bueno, nos vamos a ir aumentando, creo que pouco a pouco. No 2030 calculamos que podemos andar nos 2 millóns de toneladas, ¿no? Eu creo que é un pouco o que intentamos, e para eso, como te digo, pois é no que estamos traballando, sobre todo en novos tráficos e facilitar que empresas novas veñan aquí. Estamos a falar que Betunes de Galicia, pois é unha empresa que se vai instalar ali, que vai a moverse en torno a 200.000 toneladas, pois está con todos os papeles xa resueltos, se fai exposición pública, permisos medioambientales, ten todo en regla, está, bueno, cos últimos plazos, e este ano van a empezar as obras, evidentemente, pois estamos a falar xa dunha empresa que vai a mover pois, en torno a 200.000 toneladas ao ano, non? Pois é un pouco no que hai que traballar, en traer empresas que den valor añadido e que den negocio en Vilagarcía e as empresas de Vilagarcía. Vilagarcía, comarca... Xa, todo o entorno. Dentro dos 5 portos de interés xeral do Estado que temos en Galicia, o de Vilagarcía, en que ranking estaría por operatividade? O de Vilagarcía é o máis pequeno, é o máis pequeno de España. Non encanto... Tamén o de... Sí, é o máis pequeniño de España. Non encanto a movimento de tráficos, nin a facturación, pero sí encanto a capacidade, non? É máis pequeno, o que pasa é que, bueno, é un porto ágil, é un porto estable, é un porto que as empresas apostan por él, evidentemente, bueno, como digo, pues a nivel estatal estamos aí por encima de algúns que son máis grandes. E que te lleves E posibilidade. iso é un pouco no que hai que traballar, non? Claro. Como digo eu aquí, sempre agradezolle moito aos consignatarios, tanto a Boluda como o que a TMV, que era Reboredo, e sobre todo a Carrasco, toda a labor que fan, porque de logo fan unha labor silenciosa, unha labor onde non poden decir o que están facendo, porque senón poden perder o cliente e cho din no momento en que teñen conseguido 100% o cliente, quero decir que fan unha labor moitas veces calada, pero con un traballo detrás impresionante para chegar a isto que che comentaba antes do tráfico de aluminio que ven de Holanda no barco rápido, no Rorro, pois levaron, non sei, 5 anos detrás desta operación en negociacións vindo a Holanda, vindo os holandeses aquí, vendo todo o que había que montar, son moitos anos, pero evidentemente fixeron unha labor aí importantísima, que tens que facelo moi calado e buscando... As empresas axustan o céntimo, estamos falando de miles de movimentos de produtos de toneladas ou de que se producen ao ano, e hai que axustar o céntimo, a seguridade, moitos factores interveñen aí, non? E a empresa xógase os cartiños e é totalmente, tanto a empresa que envía como os consignatarios. Estamos a punto xa de ir pechando este paso por esta edición aquí neste programa de entrevistas de Canarias Baixas que falemos, que lle pide
o ano 26 e a estas navidades. Bueno, pues un pouco eso, seguir na mesma línea de traballo, que as empresas poidan seguir operando en Vilagarcía, porque iso quere dicir que as cousas se están facendo ben. Estamos a falar, como che dicía antes, no caso do aluminio, pero en Fisa Foresa, pois outra empresa moi potente, empresas moi grandes, das que ao máis final, punteiras no seu sector. pois empresas moi grandes que ao final todo o agroalimentario, aquí están os yogures, os leite, todo o que é produto agroalimentario, viño e tal, pois entran por Vilagarcía, poden ir a terceiros países, quero dicir que en definitiva pois seguir nesa línea de traballo e tamén a nivel turístico, pois levar os cruceiros ao ramal, inaugurar Sálvora, acabar o que é a estación marítima, que vin outro día unha polémica tamén na prensa de quen tuvo a idea da estación marítima, que si o Concello, que si o PP, que si o Porto. Bueno, hai que dicir que a obra está facendo o Porto en un convenio coa Xunta de Galicia a través de turismo, que ao principio, eu teño que dicir que a Ana Granja falou comigo, que é consejera tamén do Porto de Vilagarcía, me planteou esa idea, nos collémola, vimos que podía ser viable, que era interesante. Vilagarcía era o único porto, ou é o único porto da ría que non ten ese tipo non teñen esas embarcacións onde poder atracar, que son os catamanes pequenos que moven xente pola ría e que suben hasta Vilagarcía. Ahora virán de Vilanova, paran en Vilagarcía, a collero deixa xente e siguen hasta Valga, Cesures, Padrón, e veñen de volta, evidentemente. Pois a nós pareceu unha boa idea, a mí me pareceu unha boa idea, fixemos a labor, falei con turismo, empezamos a negociar e fixemos un convenio, fixemos unha cesión dos terrenos a turismo, para que o turismo pudera xudicar directamente a obra e facer unha estación marítima do estilo de Vilanova, vai ser distinta, un pouco máis grande, pero bueno, dese estilo, donde, como digo, para dar un servicio aos barcos, aos catamaráns, que collen xente e deixen xente, tanto que sean turistas que fan a ruta xacobea, como turistas que veñan como no Grove, ou como en Cambados, ou como en outros pueblos, non? Por lo tanto, Vilagarcía, gracias a esa obra, vai a estar igual que Cambados e que os demais concellos da Puebla, da Ribeira, os demais concellos, vai estar á altura dos demais concellos da Ría. Non é pa menos, non merece menos. Diga o que vostede queira nun minutiño, do que eu non lle preguntín ou do que vostede queira. Pois eu agradecervos que me hayades invitado por facer un balance e, como digo, desexarlle unhas felices festas a todos e, desde logo, agradecer unha vez máis toda a labor que están facendo personal da autoridade portuaria, consignatarios, empresas, todos os traballadores que hai no Porto, porque desde logo fan unha labor buenísima, non? Hoxe están descargando, mañán están descargando, e a noite boa, hoxe están descargando cereal e cargando tableiro, é dicir, sea sábado ou domingo, pois están aí ao pé do cañón descargando cando fai falta e cargando, non? Por lo tanto, pois agradecer o traballo a todos eles, que sin eles sería inviable isto, é dicir, o presidente pode ter boas ideas, igual que o Consello Rector, igual que o Consello do Porto, pero ao final, se iso non se traduce en unión, en colaboración, en estar todos de acordo e remar todos a unha, pois non funcionaría e non seríamos o porto máis pequeno de España, pero en cambio, a nivel económico, pois non é o máis pequeno, non? Para que a música sone ben, toda a orquesta ten que afinar, non? Outros moitos exemplos. José Manuel Pérez Touris, presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos e desexamos moi bo Nadal e, lóxicamente, que o ano 26 sexa veña cheo de boas noticias que sean boas para o Porto e para o entorno. Moi ben, moitas gracias a vos por invitar. Moi boa noite, moi bo Nadal. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores volvemos e recibimos a Juan José Prego, portavoz do Partido Socialista no Concello de Lousame. Analizaremos con el toda esta situación política no Concello do Barbanza de Lousame e así que non o perdan, será dentro un instantiño, hasta ahora mismo.